Bueno, pero non todo as veces é bonito en noites como esta porque nos emocionamos aí sobre todo cas uvas e chegan os atraguamentos que non hai que tomar a broma, Héctor. Para nada, e o que vai ser unha noite de festa, unha noite de celebración, pois pode acabar nunha desgracia ou mesmo nun susto moi grande por culpa desas uvas, por culpa de outras tradicións que ao final pensa que parece unha tontería isto dos atraguamentos, pero pensa que cada día en España 6 persoas perden a vida por un atraguamento e ademais o atraguamento en concreto coas uvas é a terceira causa de asfixia nos nenos pequenos. Así que moito cuidado esta noite. A partir dos 5 anos xa poderían participar na celebración das uvas. Antes dos 5 anos hai que preparalas dun xeito especial. Ajá. Antes de que me ensines como, é dicir, no momento das uvas, quen serían os máis vulnerables? É dicir, os nenos pequenos e quen máis? Os nenos pequenos e as persoas maiores. Ah, sí? Claro, porque, de feito, é moito máis habitual que se atragenten incluso as persoas maiores que os nenos pequenos, porque pensa que hai patoloxías, como por exemplo o Parkinson, que en algúns estadios xa un poquinho máis avanzados, a persoa custalle deglutir, custalle tragar, especialmente dependendo de algúns alimentos. E as uvas, en concreto, pola súa forma e pola súa textura, pola súa pel, é moi doado que queden atascadas totalmente na tráquea. E no caso dos nenos exactamente igual. Pensa, teño por aquí unha goza que coñecemos todos, que é unha moeda dun céntimo. Bueno, e por que trouxen esta moeda dun céntimo? Porque pensa que o diámetro da tráquea dun neno de 5 anos é como a moeda dun céntimo. Buah, que Este é pequeniño. o diámetro da tráquea dun neno de 5 anos. Entón, claro, calqueira cousiña, calquer froito seco pode quedar aquí atravesado e vai ser moi difícil de sacar. En concreto, as uvas, pola súa textura e pola súa pel, queda aí, igual que as aceitunas, Encaixada. por exemplo, queda aí encaixado e moi difícil de quitar. Vale, entón, sobre todo pensando nos nosos maiores e nos nenos, que truquiño podemos facer para preparar as uvas? Claro, se o neno quere participar sí o sí e ten menos de 5 anos, obrigatoriamente temos que preparala dun xeito especial. Non lle podemos dar a uva de xeito normal. Hemos explicar aquí nesta táboa de cortar como podemos facelo. Porque ademais é moi doado, se xa realmente collemos a uva e temos que cortala. Pero non así, non neste sentido. Isto non nos valería, porque isto vais a atragantar igual e o neno vai quedar atascado igual. Así que isto descartado. Ímolo facer deste xeito, é dicir, longitudinalmente, cortámola así, en 4 trociños, que quedan así, un trociño estreitiño e largo. E por que estreitiño e largo? Porque non vai quedar atascado na tráquea. En caso de que vaya por mal sitio, que se adoita dicir, non, folle por mal sitio, como é estreitiño e largo, vai pasar e non vai haber ningún problema. Incluso podemos, se queremos, cortalo outro pouquiño máis, así neste sentido, e facer esta especie de picadillo de uva. Estes trociños pode tomalo o neno con toda tranquilidade e con toda seguridade que non vai haber ningún problema de atraguamento. Eso sí, sempre ben picadiño, sempre para que, o que no caso de que vaya pola tráquea, escorra sen problema e siga respirando. Vale, e se a pesar de tomar todos, adultos, maiores e nenos, todas as precaucións, alguén empeza na mesa a tragoarse, aí temos, por exemplo, a Braixiño, non? Que está emocionado na cea de noite bella, pero de súpeto empeza a porse azul. Está todo contento Braixiño, celebrando Ano Novo, pero como vemos, ten unha uva na boca. Que fixo Braixiño? Ninguén lle deu as uvas porque non as pode tomar, pero el veu unas por ali e que fixo? Pois unha pa dentro porque eu tamén a quero. Eso pode pasar moitas veces, en un segundo basta para que a tome. Que pasa? Ben, se vemos que, por exemplo, que Braixiño nese momento está atraguantado, vemos que bota a mansa a garganta ou o peito porque lle custa respirar, incluso os beizos empezan a poñerse amoratados, vemos xa que algo non vai ben, que Braixiño non respira. Se pode tusir, que tusa, el sin ningún problema, deixámolo, tranquilizámolo, moi ben, tranquilo, tuse, e estamos axudando a botalo. Que el non dá respirado, entón sí que xa temos que actuar nós, porque por moito que chamemos o 061, vai tardar uns minutos en chegar, entón temos que empezar a actuar nós. Como? Que facemos? Primeiro, se vemos o obxecto, como neste caso vemos aí que está a uva, pois xa a retiramos nós, non? Se vemos o obxecto facilmente, co dedo, retirámolo. Se non o vemos, non imos empezar aí a buscar, a escarballar, a ver se atopamos algo ou non. Simplemente o que facemos é poñernos por detrás del, poñémoslle unha man no peito e coa outra imoslle dar 5 golpes na parte alta da espalda. Por que digo poñer esta man? Porque ás veces non se pon, damoslle o golpe e o neno sai disparado. E tampouco queremos eso. Entón, poñémonos a súa altura, unha man no peito e con esta, coa talón da man, 5 golpes aquí na parte alta dos ombros. 5 golpes secos, para que? Para xerar esa vibración, que sería como a tos, para tratar de mover ese obxecto e que ele consiga de novo respirar.
Dámoslle 5 golpes, vemos que sigue exactamente igual, non mellorou nada. Cal é o paso seguinte? Pois coller, poñernos por detrás, baixamos e aquí calculamos, voulle quitar a roupa para calcular o espazo, que sería entre o embigo e onde empezan as costelas, poñémonos a súa altura, non levantamos a braixiño no aire, non, poñémonos a súa altura, unha man aquí entre o embigo e onde empezan as costelas, unha man aquí, a outra por detrás, e facemos 5 compresións cara dentro e cara arriba. Estas 5 compresións que o que vai facer é mover o diafragma e o aire que queda nos pulmóns, movelo para arriba para tratar de botar ese obxecto para fora. Que non funcionou, volvemos aos 5 golpes. Que non funcionan, volvemos outra vez ás compresións abdominais. Na maior parte dos casos, ou ben cos golpes ou ben coas compresións, o obxecto vai sair disparado, con esa forza que queda no aire dos pulmóns, vai sair para fora e xa vai volver a respirar e todo quedou nun susto. Se non funciona, pois seguiríamos facendo unha outra vez ata que Braixiño pois recobre a respiración ou perda a conciencia, que aí xa cambia a cousa e complícase máis. Pero, como digo, isto é fundamental que o fagamos, que o sabeamos facer, que non tiñamos medo para facelo, porque podemos salvarlle a vida cun xeito simplemente coas nosas mans. É fundamental e non nos cansamos de explicar esta manobra de Heimlich que salva vidas aquí no termómetro, pois espero que tomara nota por se complica hoxe a cea de Noitevella. Por certo, que temos aquí, bueno, pois champaña, viño, porque claro, é unha noite na que adoitamos pois pasarnos un pouquiño, non, ca bebida, co alcohol, sempre hai un exceso, e logo chega a resaca temida do día 1, que sempre é como típico día que queremos borrar do almanaque. Entón, querido Héctor, que consellos nos podes dar para hoxe, digamos, en fin, para non abonar unha resaca o día 1? Pois mira, hai un truquiño, se queremos, non é recomendable, nin saudable, nin recomendable beber alcohol, pero se queremos bebelo, o que podemos facer para o día seguinte ter menos resaca, un truquiño dende aquí, dende o termómetro, sería alternaro con auga. É dicir, por cada copa que tomamos, tomamos un botellín de auga. Eso que vai facer? Compensar a deshidratación, porque a resaca do día seguinte chega por deshidratación. Nos, cando inxerimos moito alcohol, o corpo deshidrátase para tardar de eliminalo e tamén sudamos máis, entón esa deshidratación é a que provoca a dor de cabeza. Como os tratamos de compensalo? Bebendo máis auga. Así que por cada copa, un botellín de auga para compensar un pouco esa hidratación. O día seguinte que facemos tamén, porque é o que necesita o noso corpo, a parte de auga, necesita tamén vitaminas, necesita azúcares, necesita bebidas isotónicas, por exemplo, con sales minerales, para volver a rehidratar o corpo e a restablecer ese equilibrio. E logo tamén hidratos de carbono, que tamén vai necesitar o noso corpo. Así que sería como ese kit anti-resaca, que sería pois esas bebidas isotónicas, esas minerais, esa auga e eses hidratos de carbono. Vale, se aínda así a cousa se complica un pouquiño, que facemos o día 1, Héctor? Pois mira, o que non facemos. O que non podemos facer é que hai xente que di, bueno, curamos a resaca bebendo máis alcohol. Para nada. Nada de nada, nunca. Así que totalmente prohibido. Incluso tamén, ás veces hai xente que di, bueno, vou tomar un paracetamol porque me doe a cabeza. Non sería recomendable tampouco, porque as enzimas hepáticas que están eliminando todo ese alcohol que nos inxerimos están ocupadas eliminando ese alcohol. Se nos lle metemos un fármaco que tamén necesita o fígado para procesarse e eliminarse, están saturadas esas enzimas hepáticas, así que ollo cos medicamentos, con mezclar medicamentos con alcohol, porque o efecto tóxico dos medicamentos multiplícase e o do alcohol podería multiplicarse tamén, así que ollo con isto que é moi serio. Así que nada deso. Logo vai nos apetecer tamén moitas veces ultraprocesado. A pizza, hamburguesa, ¿no? Pero eso é algo, eso non é culpa da resaca, eso é culpa de dúas hormonas que se chaman grelina e leptina. É algo que ocorre porque ti non dormiche ben de noite e sempre pasa, no igual, cando traballas de noite é exactamente igual. O día seguinte, como non descansache ben, están alterados os niveis de grelina e leptina e o que che pide o corpo é ultraprocesados e comida, o que se chama sempre esa comida basura que se chama. Pero eso non é pola resaca, senón por esas dúas hormonas, pero non lle imos facer caso, imos comer saudable para recuperar cuanto antes. Vale, o sea, un pouco de brócoli o día 1, non? Bueno, ese día vamos permitir que non, pero si, o día 2 xa sí. Bueno, cuidado cos excesos en todo caso. Por certo, que nos están chegando algunhas consultiñas de WhatsApp, a ver se nos dá tempo a responder a moitas delas. Imos ca primeira, a ver, sobre esta Noitevella, ou igual sobre esa manobra de Heimlich, que sempre gusta moito cando explicas. A miña avoa está co tratamento do Sintrón. Pode tomar unha copiña para brindar esta noite? Hai os excesos.
excesos de brindar esta noite, eses excesos. A ver, realmente co sintrón non podemos mezclalo con alcohol, por qué? Porque se potencia o efecto anticoagulante, é dicir, o sintrón o que é para que o sangue vaya máis líquido e non se formen trombos. Cando nós lle metemos alcohol, ese efecto multiplícase, entón temos máis risco de hemorraxias. Un truquiño tamén, bueno, por se algún quere tomar algunha cousa esta noite, isto ocorre especialmente con bebidas de alta graduación. É dicir, se a bebida ten moitos grados, é máis probable que se multiplique ese efecto anticoagulante. Así que, se a bebida ten poucos grados, entón ocorre, pero en menos cantidade. Entón, é dicir, podemos facer ese pequeno exceso cunha bebida puntual de baixa graduación, pero non con bebidas de alta graduación. Pero a modiño, vale? Bueno, pues queda respondida. Outra preguntiña para ti, Héctor. A ver, podo tomar un omeprazol, isto é un clásico tamén, para evitar a acidez nesta noite de exceso de alcohol e marisco? Claro, típico de xa, tomo Almax antes de sair para... Ou a boda, tomo omeprazol, claro. ou... Sí. A ver, o que decimos sempre, non é recomendable mezclar eses medicamentos con ese alcohol. Si é certo que se, por exemplo, imos ir a unha comida pois que sabemos que nos senta un pouco regular, que ten moito picante, si poderíamos tomar algo sempre cando non lle metamos moito alcohol. É dicir, algo, pois, por exemplo, que non sei, que non me atopa moi ben, que resulta que teño que ir a casa da miña suegra, que cocina regular, non yo quero decir, pero teño que comer. Claro, entón aí sí que poderíamos tomar un antiácido que nos vai a axudar. Insisto, isto é unha solución puntual para esta noite, non algo para todos os días. Temos un problema de acidez, hai que miralo, pero unha solución rápida para esta noite sí podería ser. Pode ser. Bueno, pois non nos dá tempo para máis, xa saben vostedes, sentidiño, moderación para esta noite. Héctor, vémonos nun ratiño. Aquí me quedo.